Taboada foi o sábado unha gran foliada. Os cantos de taberna encheron os bares e a noite fíxose longa coa participación aberta dos músicos, que fixeron do canto e dos instrumentos tradicionais o mellor argumento para encher de vida a vila e poñer en valor a cultura tradicional. Pandeiretas, gaitas, bombos e todo tipo de percusión do máis orixinal lograron contaxiar o bo ambiente a todas as xeracións. A iniciativa do grupo Rechouchíos de instaurar en Taboada unha xornada de divertimento e cultura como esta foi todo un éxito. Participaron grupos e espontáneos de moitos puntos da comarca de Chantada e Lemos, pero tamén de outras localidades galegas. A chegada do outono encheuse de música e deixou un bo sabor de boca na vila.